hai no teu sol, que hai no teu ceo azul, que hai no teu ser que gardas tanta luz, que hai no teu corazón terriña galega, que cando alba chega síntome preso do seu esplendor. Quen foi o pintor que uniu co seu pincel toda unha cor verde sobre a tua pel? Quen debuxou as rías da tua paisaxe? Quen puxo nesa liñaxe a vida errante do afiador? Sabes cuido crear o que Seguimos adiante hoxe por hoxe en Radio Principal Vilalba, Cadena SER, facémolo escoitando o recanteiro desta comarca da Terra Chá, David Fanego, en concreto na súa última actuación no programa Recanteiros do Luar na Televisión de Galicia con este tema Miña Terra Galega. Pois mañá venres, cuarta fase xa do programa do Luar, toca interpretar a David Fanego outro tema, A Casiña de Papel. David Fanego, que nos acompaña, por certo, aquí nos nosos estudios de Radio Principal Vilalba, Cadena SER. David, benvido, que tal? Hola, bons días. É moi ben acompañado de súa irmá, tamén integrante do Dúo Estrella, xunto a David, presidenta, por certo, do Club de Fans, Ana Fanego. Que tal, Ana? Bos días. Moi ben, bos días. Nerviosos mañá, sobre todo, David, non, de cara a esa nova actuación no programa Recanteiros do Luar? Bueno, levo unha semana así un pouco agobiado, pero bueno, pouco a pouco vou me tranquilizando, vou collendo seguridade, vou vendo que as cousas van mellorando. Non me podo queixar tampouco. Pero despois de 3 actuacións xa, esta cuarta, problema ningún, non, non, David? Home, pois non creas. Despois de 4 fases o nivel empeza a subir moitísimo. Xa van quedando, cada vez os concursantes que van quedando van tendo un maior nivel, vai aumentando a competitividade, e que iras ou non, pois é unha gran presión tamén. Ben, pois mañá cuarta fase, cantos foron eliminados xa ata o día de hoxe, David? Pois foron eliminados 6, agora mesmo quedamos 12. Ben, quedades 12, quedades os mellores entón, non? Bueno, eu non quería dicir así, pero eso dices tú. En fin, pois aí loitando por deixar a Terra Chá nun posto ben alto, non? Eso sempre, tanto pola Terra Chá como nivel artístico. Non sei, a canción que che tocou para mañá, Casiña de Papel, un chisquiño floxa, non? Imagino que haberá que acompañala un pouco de coreografía para que poida lucir sobre o escenario. Efectivamente, a min cando me dixeron que me tocara esta canción non me tomei demasiado ben. Pero, bueno, despois si vala mirando, vas buscando unha coreografía, que por certo teño que darlle as gracias a Noelia, que me axudou moito con isto. E bueno, penso que pouco a pouco está quedando un resultado bastante bo, por así dicilo. Noelia Blanco, nos referimos, non? Pois se me matas, eu non sei como se apellida. Eu falo da profesora do Conservatorio de Vilar. Efectivamente, da Escola de Iniciación a Movemento, que están aí tamén pendentes, ademais de irse para Huesca, esas rapazas que un ano máis están que petaron todo en Oviedo, Ben, pois as rapazas da Escola de Iniciación ao Movemento fenomenalmente ben en Oviedo, esperemos que fagan o mesmo en Huesca, e por suposto mañá David no Luar por todo alto, non? Home, aquí cada un co seu, elas que queden ben no seu, quedar ben no meu. Ademais, creo que che toca medir voz no escenario xunto a Iria, representante da Costa da Morte, un tema Xúrame, que lle toca interpretar a ela, non? Efectivamente, tócame cantar contra Iria, que cantará Xúrame, un rival moi pesado, para min é unha das claras opcións á vitoria neste ano de recantos. Ben, non, este ano o Terra Chá ou Costa da Morte serán os que queden no primeiro posto, non? Home, non sei se non estarás exagerando un pouco. Ben, vamos a estar pendentes na xornada de mañá a ver que acontece, por suposto, animar a xente da Terra Chá, sempre cando lle gusta a actuación, non? A apoiar a David Fanego como se merece, non? Home, eles se ven que o fago mal, se non me queren votar, que non me vote. Ben, pero ahora, se mal se estás aí xa nesta cuarta fase, non estás mal de todo. Que voten, que Iria ten moito apoio do público, é unha persona que move moita masa, e se realmente queremos que a Terra Chá siga estando en recantos, hai que votar. Hai que votar, eso vai aparecer ali xa ese número de teléfono totalmente identificado, non hai problema ningún, toda a xente que queira apoiar a David Fanego vai poder facer seguindo a canle pública mañá no Luar.
Efectivamente, lo sobre a 1:15 máis ou menos, empezaremos a actuar tanto Iria como eu, e así que rematen as dúas actuacións xa abren as liñas, probablemente o número para votar será o 988-600-681, pero teñen que estar atentos a que abren as liñas, non poden votar antes. Non sei se che toca antes ou encabeza Iria a actuación mañá, David. Tócame primeiro a mí. A ti primeiro, iso dá máis nervios ou non hai problema ningún? Non sei, pero eu da única vez que me tocou tocar de primeiro foi cando menos puntuación saquei. Así que non me fai demasiada gracia. Ben, ti non penses neso, que non hai problema ningún na xornada de mañá, pois por suposto que hai a pleno rendemento. David Fanego nese programa Luar. A que hora máis ou menos cantaredes? Pasadas as 12 da noite xa, non? Sobre a 1:15 máis ou menos. Sí, cada vez máis tarde. Cada vez máis tarde, a verdade é que se prolonga moito o Luar, non? Sí, ponse gallos a falar, e despois paso que pasa. Pois aí haberá que estar pendentes de David Fanego a ver como interpreta ese tema, a casiña de papel. Por certo, Ana, non sei o Club de Fans, presidenta do Club de Fans, aparte do propio concurso dos recanteiros, hai o concurso do que máis fans teña tamén, dos concursantes, non sei. Si, eu creo que a ver, premia unha parte de ter moitos fans, ter originalidade no clube de fans, é o que se traballe. Nós levamos agora unha temporadiña un pouquiño paradiños, porque eu estuve en convaleciente, e a rapaza Edita, que lle mando un saludo, supoño que nos escoitará por internet, porque está en Marbella traballando, pois está un pouco apartada a cousa por eso, pero bueno, vámonos poñer as pilas a tope, porque temos que ganar o do Club de Fans, que tamén na Terra Chá somos moi traballadores polos nosos recanteiros. Ben, pois ese saúdo tamén para Edita, que nos escoitará a través de internet desde Marbella, www.radioitele.es. Distía Ana que estaba convaleciente, se cadra tamén era que está moi axetreada preparando aí ese repertorio do Dúo Estrellas, non? Tamén andamos niso, estamos preparando un novo repertorio para este ano. Pero bueno, paciencia, que o do ano pasado ainda nos vai valendo, vamos metendo pouco a pouco novidades. Depois Dúo Estrellas, composto por David Fanego, a súa irmá Ana Fanego, os dous integrantes que hoxe nos acompañan. Temos aquí un temiña que nos anima a bailar. Sigue tu recuerdo todo el tiempo, te busco hasta en el silencio, no aprendo a vivir sin ti. Y pongo un cubierto de más en nuestra mesa, cada día se me olvida que no estás. Mi mente niega esa verdad. Igual que a mí, que me ha dado por llegar temprano a casa. Y en tu puerta es que recuerdo que vivo en otro lugar. Doy la espalda, me doy vuelta y me voy. Y yo te veo a través de la ventana cuando te vas, y llorando me dan ganas de decirte quédate, porque estamos durmiendo solos. Non sei, isto entre dous irmáns, estas cancións así tan románticas de dormir juntitos, non hai problema non para cantar, aínda que sexa a parella de irmáns, aínda que non sexa a parella sentimental. No, porque normalmente cando cantas é moi complicado que coincida ter a túa parella sentimental cantando, é cuestión de actuar, hai que ser un pouco actrices e actores. Un pouco de teatro tamén, o mundo do espectáculo e da canción, non? Ademais, normalmente os que empezan sendo parellas non acaban ben ao final. Non. Nós como somos irmãos temos que aturar á forza. Non hai problema. Bueno. Esa relación de sangue fixo que non vai romper, non vai haber problema ningún. Esperemos que non rompa tampouco a relación do Dúo Estrellas, que canto tempo leva funcionando. Pois levamos sobre un ano, 4 meses, non sei. Empezamos o 24 de novembro do 2012. Ben, pois xa vai para... Estamos na segunda tempada, tempada. E que tal, preparando o repertorio, aquí temos este Dormir Juntitos moi animadiño, un tema moito de sesión vermú tamén para a noite, para bailar. Que máis temas contades incorporar esta temporada primavera-verán? Pois non sei, estamos intentando incorporar salsa, que este ano o tema salsero está funcionando moito. Tenemos un Facebook aí sonando, oh Dios mío. Un Facebook sonando, xa están votando xa están votando, isto es que el Twitter anda tamén que hierve últimamente. Ou se quedará querendo contratar xa o Dúo Estrellas para algunha festa, que se achega ahora a temporada forte de festas. Imagino que tamén a xenda empezará a estar xa completiña, non? Sí, empezamos a ter bastante coberto o calendario. Para estar no segundo ano non nos queixamos.
Non sei, con isto da crise económica, que cada vez tamén as comisións de festas recortan máis, se optan por deixar por unha banda esas orquestas tan potentes que costan máis cartos, decantarse por tríos ou dúos que son máis económicos. Eu penso que sempre levan os de perder os grupos que están no medio, porque a orquesta grande, onde hai pasta, vai seguir indo. Claro. Os dúos, pois mira, sempre van funcionar en cenas e demais. Os grupos do medio son os que suelen ter o problema. Eso sí, este ano estamos nos volvendo feirantes totales porque hai que regatear hasta o último céntimo do presupuesto, pero bueno. Non sei, non é o presuposto da Panorama ou da París de Noia, pero canto nos pode sair contratar un dúo como neste caso do Estrellas para unha festa? Non me entendo. Canto nos podería salir contratar o dúo? Non quere comentar. É que iso depende tamén. Eu ahora mismo xa estaba... Eso depende da fecha, depende tamén do desplazamiento, depende de varias cousas, pero bueno, é asequible, que nos chamen, Ben, pois que nós chamen, facemos precio. Non hai problema, non? Tanto nesta comarca da Terra Chá, tamén vos desplazades a onde faga falta. A donde seña, temos ido a as Asturias, festas. o sea que non hai problema. Moi ben, pois moita sorte que lle desexamos ao dúo Estrellas ao longo desta temporada de festas que temos por diante, e ante todo, moitísima sorte a David Fanego mañá. Non sei se David, un chisquiño como sempre, así a capela, esa casiña de papel, tose, se queres tomar un sorbito de agua que non tes por aí, pero en fin, atréveste, coquela. A ver como me sae, porque así de pola mañá non se ten a voz igual, xa o sabes. Bueno, pois ti non te E preocupes. sin tirantes non é o mismo. No, xa veredes mañá que me vades ver aí con tirantes, con vestuario moi chamativo. Pendentes entón desa coreografía, non? Sí. Pois bella, David, un pequeniño esforzo, nada, para irnos metendo en ambiente do que vai ser mañá a tua actuación con esa casiña de papel que che toca interpretar mañá. Que felices seremos los dos, e que doces os bicos serán. Pasaremos la noite na lúa, vivindo na casiña de papel. Ben, se lle pos esa emoción mañá e con esa coreografía que non nos queres desvelar moito máis, eu penso que non hai problema ningún para pasar a seguinte fase, non, David? Non, además pola radio como vou desvelar a coreografía. pero podías nos informar un poquillo. Mira, vou levar un banquillo, vou ir eu vestido así e tal. Ben, sorpresa para mañá, non? Sí. Bueno, pois sorpresa para mañá e todos pendentes do concurso Recanteiros. Moitísima sorte lle desexamos a David Fanego nesa cuarta fase e agradecemos tamén que nos acompañase aquí estes minutos en Radio Principal Vilalba, Cadena Ser, igual que a súa irmá e presidenta do Club de Fans, integrante tamén do dúo Estrellas, Ana Fanego. Moitísima sorte e falamos de cara a próxima semana. Moitas gracias. Pois nos quedamos co dúo Estrellas, un gadaco, Dormir Juntitos. No te vas y llorando me dan ganas de decirte quédate, porque estamos durmiendo solos. Si nos seguimos queriendo, si nos seguimos amando, no dejamos de lado el orgullo y volvemos y a dormir juntitos, Ay, como antes, y a dormir juntitos, abrazaditos, y a dormir juntitos, ay, bien juntitos, y borrar lo que paga nuestro amor, y a dormir juntitos, ay, como y a dormir antes, juntitos, ay, bien juntitos. y a dormir juntitos. Hoy por hoy, Cadena Ser.